o foro la región abordou hoxe as oportunidades que a lei da recuperación da terra agraria genera en a provincia. Porque non podemos olvidar que Galicia é rural, máis do 95% do territorio galego é rústico, pero diría tamén que traballar para este 95 repercute no 100% da comunidade. Porque se algo quedou ben claro coa pandemia é que sin sector primario difícilmente aí secundario ou terciario. Por lo tanto, o medio rural ten que ser a clave do noso desenvolvemento. Isto no conxunto de Galicia, pero por suposto sin ningunha dúbida tamén en Ourense, como provincia con vocación agrogandeira e forestal, os tres usos sin ningún tipo de discusión son asumibles no territorio. El consellero de Medio Rural definía a actividad actividade agraria como clave para a recuperación del territorio e habló da importancia de gestionar esa recuperación desde tres perspectivas: la económica, la social e a ambiental. Estamos nun momento, amigos e amigas, histórico, complexo pero histórico, no cal temos que recuperar e temos que ser conscientes da importancia de cultivar, de ser despensas de nos mesmos, da autosuficiencia alimentaria. Pero tamén é importante entender que só pola vía da xestión do territorio podemos afrontar ese problema, o que tamén se refería a Emilio, secular da nosa provincia, que son os incendios forestais. E se falamos de xestión do territorio, non podemos esquecer o papel da aldea, eu, dende logo, me resisto a esquecelo, como elemento central da planificación territorial do rural galego. González Vázquez abordó los elementos de esta recuperación, la concentración parcelaria, las agrupaciones de gestión conjunta y las aldeas modelo. As aldeas modelo teñen que cumplir 4 objetivos. En primeiro lugar, recuperar terra ao seu redor xerando actividade económica rendible e sustentable. Pero tamén facéndoas, con esa recuperación de terra ao seu redor, aldeas seguras fronte aos incendios forestais. En terceiro lugar, e dentro do ámbito urbano das aldeas, procuramos a súa recuperación e rehabilitación integral. Non poden quedar casas abandonadas nestas aldeas, senón que se teñen que rehabilitar con criterios de respeto á arquitectura tradicional. Estamos nestes momentos cos pilotos dos plans de dinamización das aldeas modelo na parte urbana e tres deses catro pilotos tamén se van a facer na provincia de Urense. E por último, e non menos importante, se queremos unha aldea adaptada ao século XXI, garantir a súa conectividade digital, autosuficiencia enerxética e as últimas tecnologías nas explotacións agrogandeiras. En definitiva, facer aldeas intelixentes.